Señoras vicerreitoras, señores vicerreitores da Universidade de Santiago de Compostela, señor vicerreitor de Relacións Institucionais da Universidade de Vigo, señor presidente do Consello Social da Universidade de Santiago de Compostela, señora secretaria xeral, señor xerente, excelentísimas e ilustrísimas autoridades e representacións, claustro da Universidade, señoras e señores, vamos a desenvolver o acto de doutor honoris causa do profesor César Segre. En primeiro lugar, pregaría a señora secretaria xeral que vai buscar a madriña e a doutoranda. Rector magnifique precor aureas, honorem peto, titulum doctoris cuius universitatis, domino Caesari Segre, merita eius magisterium et opera pro eo locundum. Honoris causa ob amiquitiam merita cui candidati quod petits habeat. Dovenia. Estou profundamente agradecido ao reitor Dr. Senén Navarro e ao equipo de governo da Universidade de Santiago e de maneira particular aos meus colegas da Faculdade de Filologia, sobretudo Mercedes Brea e Pilar Lorenzo Gradin,
por o honor de me incorporar à sua comunidade científica. Um honor que posso valorar em toda a sua dimensão, pois colaboro desde fai moitos anos coa área de filologia românica de Santiago e tive a ocasião de apreciar na sua justa medida a dedicação docente e investigadora do seu professorado. Vim com prazer a muitos estudantes do nosso doutoramento europeu acolhidos em Compostela e a muitos docentes e estudantes de Santiago acudir às universidades italianas associadas para participar em congressos e seminários. Temos, ademais, publicações em comum, pelo que os nomes das nossas instituições aparecem frequentemente unidos. Ao longo da minha vida, acheguei-me em muitas ocasiões a Santiago, às vezes percorrendo o caminho inteiro. Neste caso, confesso, colhi o avião porque estava demasiado impaciente por receber as insígnias acadêmicas. Durante a viagem, a mais consciente no meu traje de filólogo, pensei muito na posição de Galícia no extremo ocidental da Europa e os movimentos linguísticos da sua história pareceram-me como as ondas da Bellen Theorie que se encontram coas do oceano ou bem como correntes submarinas que, antes de se consumir no alto mar, vão da profundidade à superfície e da superfície à profundidade. Neste momento estou orgulhoso de considerar-me um jovem doutor de Santiago e, quase desdobrando-me, permitirão-me que lhes comunique às colegas aqui presentes algumas reflexões sobre a filologia, falando como um velho professor e, em ocasiões, ilusionando-me com ser um moço que se encaminha a aprofundar nestes estudos. Penso, ante todo, na relação existente entre a nossa disciplina e Europa. Dado que o mundo linguístico românico atopou a sua primeira unidade na Idade Média, e posto que foi nesse período quando as línguas românicas acadaram a sua quase definitiva sistematização, a filologia medieval deveria ser hoje de grande atualidade, pois preparou, em certo modo, a unidade europeia. Em cambio, nas atividades do Parlamento Europeu, as línguas românicas vêm geralmente sacrificadas ante o inglês, e só por motivos histórico-políticos o francês ainda é reconhecido. Además, a competição periga de ser liquidada como nacionalista, quase como se tratasse de um prestígio que defender e não de uma preciosa realidade que compre valorizar. Afasta também da direção correta o frequente discurso sobre as raízes, já que confunde com a realidade as raízes que cada um de nós elige
reconocer e, en cambio, non ten en conta aquelas raíces fundamentais e indiscutíveis constituídas polas linguas que nós falamos. En resumidas contas, na escasa atención á historia que caracteriza o noso tempo, esquécese o feito de que a civilización europea falou por primeira vez como unión das linguas románicas. O certo é que resulta difícil valorar as referencias históricas nunha época que tende a renunciar ao pasado polo presente. A epistemoloxía das ciencias humanas pola das experimentais, ao razoamento polo cálculo. Una época que, ocupándose soamente do útil e do inmediato, cree vana a consideración dunha historia que é unha parte substancial e determinante do noso ser. E por iso resulta indispensável para todos os nosos modos de actuar. E temo que o medioevo europeo perigue de sopravvivir na memoria só como un repertorio de contos e supersticións, con preferencia por aquelas que non teñen fundamento nos propios feitos. O panorama que se presenta ao novo doutor non é, polo tanto, iluminado como merece. A súa vez, o novo doutor é consciente de que terá que combater para que volvan a ser recoñecidas moitas verdades evidentes e tamén terá que defender de xeito continuado todas as implicacións dun discurso historiográfico. O novo doutor sabe que terá que defender con enerxía unha concepción da Europa medieval como un crisol do que saíron xuntas as linguas románicas e as súas correspondentes literaturas, unidas pola comunidade dun ethos que vai da herdanza literaria e cultural, incluso xurídica, latina, a persistencia e a evolución da ensinanza do Velho e do Novo Testamento e as contribucións xermánicas e árabes. Neste crisol elaboráronse concepcións sociais como o feudalismo ou a preceptiva do amor cortés e géneros literarios de longa vitalidade. Se da chanson de geste se chega ao Orlando Furioso e ao Quixote, a poesía dos trovadores provençais e dos galegos deixa as súas pegadas en Petrarca e aínda máis longe. Nese período creáronse mitos aínda moi vivos, Rolando, Tristán e Iseo,
o grial, pero sobretudo hai que lembrar que a língua de moitas das nossas regións permaneceu substancialmente igual ata hoxe. Ainda que o noso oficio de filólogos exige que fagamos as contas con tendencias que se desenvolveron no século XIX e XX, quizás estas teñan que ser mellor enfocadas. Por exemplo, a inclinación xeral á especialización leva a compartimentar a investigación nos diversos dominios romances, a separar o estudo da lingua da literatura e tamén a distinguir períodos cronolóxicos diversos. Este impulso á especialización é irremediable e pode dar resultados notáveis. Mas, ao mesmo tempo, deve ser tutelada através dunha ensinanza de síntese, unha visión unitaria que inclúa todas as linguas románicas e con elas todas as literaturas, admitindo tan só a separación da fase medieval da moderna, posto que, coa modernidade, moitos elementos fundamentais da unidade románica cambiaron de maneira importante as súas configuracións. Afortunadamente, temos na filoloxía románica unha disciplina que, dende as súas orixes, caracterizou a súa ensinanza en clave comparada. Debemos manternos fiéis a este principio, se non queremos perder de vista a posibilidade de comprender a unidade na multiplicidade, se non queremos privar a cada lingua románica da súa linfa, analizando-as fora do tempo e da súa historia. O velho filólogo que son pensa que habería que manter a prioridade outorcada nos períodos máis gloriosos da nosa disciplina á competencia lingüística, gramática histórica, dialectoloxía, por unha parte, e a crítica textual por outra. Os motivos desta escolha son claros, dado que para nós os textos antigos constituen todo o noso tesouro, é necesario primeiro estar en disposición de comprenderlos perfectamente, de localizarlos, de valorar a súa calidade expresiva para, nun segundo momento, medir a súa autenticidade ou o seu carácter xenuíno e ocuparse da corrección da súa transmisión. A crítica textual, ao poñernos en contacto coa inteira historia do texto, ponnos tamén en posesión de todos os elementos necesarios
para interpretá-lo. É o seu exercício, que a alguns pode parecer mecânico, em verdade leva-nos aos piares de toda a nossa atividade. Conduce-nos, a fim de contas, à fecunda conciliação entre lógica formal e sentido histórico, entre rigor e gusto. E quizás é este o momento e o lugar para dois tipos de reflexões. O primeiro consiste em decatar-se de que o manejo de difíciles e diferentes metodologias proporciona aos filólogos uma capacidade de actualização e assimilação teórica que, a miúdo, faz deles os promotores de enfoques e técnicas de vanguarda. O segundo tipo de reflexão afeta a relação entre os procedimentos tradicionais da filologia e as novas perspectivas. Ainda que se conceda a máxima apertura às novidades tecnológicas e metodológicas, cabe constatar que linguística e crítica textual são bases irrenunciáveis da nossa disciplina. Uma grave dificuldade institucional para a difusão da filologia românica está na eliminação ou na redução drástica do latim no ensino secundário. Sabemos que o latim facilita muito o estudo etimológico das palavras de qualquer língua românica e também serve de ajuda para a análise da fonética, da morfologia e da sintaxe. Fago fincapié neste último aspecto porque a sintaxe latina constituiu quase ata à atualidade uma espécie de grammar general das línguas modernas, graças também às categorias postas em marcha pelos gramáticos na análise lógica e na análise gramatical. Contudo, é difícil sonhar com a revalorização do latim, convertido agora sem esperança numa língua morta. Que se pode prescindir do latim, pelo menos na ensinança comparada das línguas românicas, sostengono hoje vários grupos de linguistas defensores da intercompreensão, como o equipo de Jean-Pierre Attal, em 1995, ou o de Claire Benveniste, 1997. Interessante exemplo das suas ideias é o volume coordenado por Jack Schmeideli e escrito por Manuel Alvar Ezquerra e Carmen Hernández González. De 1 a 4 línguas, intercompreensão românica,
dell'espagnolo al portoghese, all'italiano e al francese. 2001. Como novo doutor, vou poner algum exemplo sincero, empregando o recentissimo volume de Sven Bach, Jacqueline Brunet e Carlo Alberto Mastrelli. Quadrivio romanzo, dall'italiano al francese, allo spagnolo al portoghese. Accademia della Crusca, 2008. A operación de base consiste en crear tábuas de equivalencias que señalan parafonemas, morfemas, lexemas, etc., as respectivas correspondencias entre as 4 línguas examinadas. A regularidade de moitas dessas correspondências permite a miúdo passar doadamente d'una língua românica a outra. Por exemplo, para os dias da semana, confronta-se a identidade, que sabemos que é a etimológica, entre sábado, samedi, sábado, e domenica, dimanche, domingo, em italiano, francês, espanhol, galego e português. Mentre que para os outros 5 dias, a português se afasta das línguas afins ao numerar as feiras como segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Nas outras línguas, observa-se que o italiano e o francês empregam compostos com dies, di, lunedì, lundi. Desaparecido, en cambio, no espanhol e no galego, lunes, luns. Naturalmente, outro concepto indispensável para estas observações é o de sistema, porque cada língua tem uma certa coerência nos seus comportamentos, uma coerência distinta daquela que preside as outras línguas. Veja-se, por exemplo, a relação entre estes tipos de orações subordinadas. Credo di aver ragione. Je crois avoir raison. Creo tener razón. Creio ter razão. Mentre que, com sujeitos diferentes, temos credo che egli abbia ragione. Je crois qu'il a raison. Creo que él tiene razón. Creo que él tem razão. Observa-se que o subjuntivo do italiano, egli abbia ragione, se corrisponde co indicativo nas outras 3 línguas. Il ha raison, él tiene razón, él tem razão. Devido ao carácter conservador daquela, respecto a consecutio temporum latina. Por certo, uma diferença que está a piques de desaparecer. Volve-se a concordância de todas as línguas com cercherò di capirti, j'essaierai de te comprendre, intentaré comprenderte, tentarei comprenderte. Sempre in relazione
coa oposición entre indicativo e subxuntivo, nas oracións comparativas de desigualdade, podemos confrontar sa più di quanto non si creda, coequivalente nas outras linguas referidas, il c'est plus qu'on le croit, sabe más de lo que se crea, sabe máis do que se cree. Nas que, ademais, hai que sinalar no italiano e no francés, fronte ao español e ao portugués, a presenza da negación expletiva non si crede, ne le croit. Un último exemplo pode-se extraer dos tipos de subordinadas con referencia ao futuro. Quando arriverà, glielo dirò. Quand il arriverà, je le lui dirai. Quando llegue, se lo direi. Quando chegue, já lo direi. Quando chegar, dir-lo-ei. Nas que, contra o uso do futuro no italiano e no francés, o espanhol e o galego empregam o subjuntivo e o português o futuro de subjuntivo, desconhecido nas outras três línguas. Quando chegar. A intercompreensão certamente não ajuda a aprender as línguas examinadas para poder falá-las ou escrevi-las, pero oferece, em cambio, a possibilidade de adquirir uma competência básica nas mesmas e de descobrir a sua substancial unidade, o que, para um estudoso de línguas românicas, é já um bom começo. O novo doutor dá-se assim conta que há perdas que coincidem com recuperações, cambios de perspectiva que nos ajudam a descobrir as coisas e que o trabalho filológico pode continuar com confiança se mantenham vivas a dedicação e a consciência dos valores que estão na sua base. Gracias. Do bene. Excelentísimo señor reitor, excelentísimas e ilustrísimas autoridades, claustro e membros da universidade, señoras e señores. Cando unha universidade decide outorgar solemnemente o grau de doutor honoris causa a unha figura destacada que non forma parte do seu cadro docente, pretende, con esa distinción, mostrarlle publicamente o seu recoñecemento. Pero quen resulta en realidade honrada é a institución que enriquece o seu claustro con alguén que xa está investido de auténtica autoritas. Neste caso, o profesor César Segre suma este nomeamento aos que previamente recibiu por parte de universidades como Barcelona, Illas Baleares, Chicago, Xenebra, Granada, Turín. E pola nosa parte,
ven a incorporarse a un plantel no que o precederon outros insignes docentes de filoloxía románica, como Joseph Pil, Alonso Zamora Vicente ou Giuseppe Tavani, tamén hoxe presente entre nós. En todos os casos, igual que hoxe, os méritos innegables dos novos doutores hai que engadir a existencia duns fortes lazos académicos e persoais coa Universidade Compostelana, coa cidade de Santiago, con Galicia e coa lingua, literatura e cultura galegas. A concesión de tantos doutoramentos honoris causa ao profesor Segre vese corroborada por unha longa serie de premios e distincións, entre os que só citarei, entre os máis antigos, o Borja da Academia de Linchei de 1968 ou, entre os máis recentes, o Grinzane Cavour de Turín do 2000 ou o Ascoli Piceno do 2005. César Segre é membro de numerosas academias de rango internacional e presidiu asociacións tan relevantes como a International Association for Semiotic Studies ou a Société Roncesvalles, da que continúa a ser presidente honorario. Codirixe revistas de tanta proxección internacional como Medioevo Romanzo ou a revista di Studi Danteschi. E é tamén o director da nuova raccolta di classici italiani annotati da célebre editorial Einaudi. O seu prestixio levouno, e lévao, a impartir numerosos seminarios e conferencias en diversas universidades europeas e americanas. A Sorbona, Berlín, Londres, Princeton, Berkeley, México, Harvard, Río de Janeiro, Montreal, Chicago, etc. etc. Nado en Verzuolo, no Piemonte italiano, licenciouse en Filoloxía Románica na Universidade de Turín, curiosamente o mesmo ano en que eu nacín. Ensinou primeiro, por un período breve, na Universidade de Trieste e desta pasou a de Pavía, na que desempeñou a cátedra de Filoloxía Románica dende 1960 ata o ano 2000, en que foi nomeado profesor emérito. Na mesma universidade, onde formou unha ampla serie de discípulos, hoxe a súa vez destacados mestres, dirixe agora o Centro di Ricerca su Testi e Tradizioni Testuali. O texto, precisamente, e de xeito particular a súa busca e procura do arquetipo, ten sido o eixo fundamental da súa carreira docente e investigadora. A filoloxía, en sentido estricto, foi, dende o punto de vista cronolóxico, a actividade que centrou a súa traxectoria investigadora tras a súa licenciatura. Co seu tío, Santorre de Benedetti, xa tiña aprendido dende a adolescencia a técnica filolóxica, a transcripción de textos e a metodoloxía do comentario lingüístico. E cando chega á Universidade Torinesa, completa os seus coñecementos sobre romanística e historia da lingua italiana baixo o magisterio de Benvenuto Terracini. Pouco despois, a súa vida académica cruzaríase coa dun personaxe tamén clave no seu percorrido universitario e na súa formación, Gianfranco Contini, que coas teorías neolagmanianas colocou a escola italiana nun lugar sobranceiro no campo da crítica textual a nivel mundial. Nos anos 60, a lectura de Saussure, Trubetskoy ou Brendal poñen a Segre en contacto coas novas tendencias estruturalistas e, animado polo propio Terracini, aplica as ensinanzas procedentes da lingüística o campo da teoría da literatura e da crítica literaria, tomando partido polas orientacións semióticas. A súa autoridade intelectual e os seus esforzos por difundir as novas teorías da chamada Escola de Praga e dos formalistas rusos determinan que en Italia se traduzan, entre outras, as obras de Tomaszewski, Tinjanov, Propp, Bakhtin ou Lotman. A Escola de Pavía e a de Turín tomaron a iniciativa para divulgar os estudos de semiótica nas universidades italianas, un traballo que culminou coa fundación, xunto con Darco Silvio Avale, Maria Corti e Dante Isella, da revista Strumenti Critici en 1966. Da actividade do profesor Segre no eido da crítica literaria
quero destacar só títulos que todos coñecemos, como I segni e la critica, I metodi attuali della critica in Italia, in collaborazione con Maria Corti, Le strutture e il tempo, semiotica filologica, testo e modelli culturali, ou Avviamento all'analisi del testo letterario. Dende un punto de vista teórico e metodolóxico, as investigacións do mestre Segre non só contribuíron á introdución das teorías formalistas e estruturalistas en Italia, senón que, dende o seu país, os seus escritos acadaron unha enorme repercusión en toda Europa, tendo sidas traducidas moitas destas obras a prácticamente todas as linguas europeas. Ao longo do tempo, o profesor Segre afronta sempre novos proxectos e o seu camiño crítico e docente fan que tamén frecuente a historia literaria da Península Ibérica e que estudie as influencias mutuas que se producen, sobre todo a partir do Renacemento, entre a literatura italiana e española. Neste ámbito, achégase especificamente a obras fundamentais do patrimonio cultural hispánico dende o período medieval ata a literatura contemporánea. Así o amosan os títulos dedicados ao romancero, La Celestina, El Quijote, ou o interés que amosa pola produción de Garcilaso, Antonio Machado, Jorge Guillén e mesmo, sen ser estrictamente español, Fernando Pessoa ou Ernesto Sábato, Gabriel García Márquez, etc. O seu perfil filolóxico amosa unha formación presidida pola interdisciplinariedade e por un coñecemento fondo e sólido das tendencias filolóxicas e semióticas, e o seu fructífero currículum rexistra títulos dedicados ao establecemento de nexos entre a iconoloxía e a linguaxe literaria, títulos que abriron as portas a novos horizontes no campo da interpretación crítica. Enumerar e comentar as súas aportacións científicas nun acto deste tipo resulta imposible, tanto pola súa cantidade como pola súa calidade. Baste con sinalar que os seus estudos son un referente fundamental non só no ámbito dos estudos filolóxicos en xeral, senón tamén, e de maneira moi especial, no eido de edición crítica e no de teoría da literatura. Percorrer os seus artigos e libros equivale a mergullarse, se se me permite recoller un símil que le acaba de utilizar, nas mellores páxinas que a filoloxía da segunda metade do século XX deu á sociedade contemporánea. Pero Césare Segre é tamén un intelectual que expresa desde o respeto, a reflexión e a atenta observación da realidade que o circunda a súa voz crítica respecto da cultura do seu tempo e, sobre todo, da do seu país, exixindo dos escritores un compromiso ético e moral coa sociedade. Así o reflicte a súa actividade como autor de reseñas e de artigos de opinión nos medios de comunicación, entre os que destaca a súa asidua colaboración no xornal Il Corriere della Sera. Da consolidación da especialización filolóxica do noso novo doutor dan boa conta as edicións paradigmáticas que fixo de obras como o Vestiaires d'Amours, do Trouvère Richard de Fournival, o libro dei Vizi e delle Virtudi, de Bono Giamboni, a Chanson de Roland, ou o Orlando Furioso de Ariosto. Edicións que, polo seu rigor e calidade científicos, conservan plena actualidade e son exemplos de bo labor editorial. A crítica textual constitúe un continuo e sutil fío conductor na traxectoria investigadora de Segre, circunstancia esta que o levou a declarar explicitamente na súa specie di autobiografía: la filologia è stata la mia vita. Nos seus estudos, Césare Segre somete sempre os datos de partida proporcionados pola crítica especializada ao seu espírito crítico, para acadar resultados innovadores e sorprendentes que destacan pola súa axilidade nas exposicións teóricas, pola súa capacidade de síntese e, sobre todo, pola súa claridade e sobriedade na escritura. Claridade que acabamos de ter a oportunidade de comprobar nesta lección ditada polo seu bo xuicio, e na que tamén demostra a súa capacidade de actualización permanente con esa explícita referencia aos métodos da intercomprensión,
tema que precisamente centrou a atención dunha conferencia sobre as linguas románicas en Europa organizada pola Comisión Europea que foi acollida por esta universidade hai tan só 2 semanas. Ao longo da súa vida académica e intelectual, o profesor Segre mantivo constantes relacións coa Universidade de Santiago de Compostela. As súas viaxes a Galicia, o seu interese pola nosa lingua e pola nosa cultura, vencéllano dunha maneira moi directa a Santiago. Ademais de ser un dos promotores do convenio Erasmus entre a Universidade de Pavía e a nosa institución, César Segre ten participado como poñente en eventos de gran sona internacional celebrados en Compostela. Así, foi convidado de honra no Congreso Internacional da Société de Linguistique Romane, organizado polo profesor Ramón Lorenzo no ano 1989. No simposio O Cantar dos Trovadores, celebrado en 1993, ou, en época máis recente, no encontro Os Camiños do Personaxe na Narrativa Medieval, organizado pola profesora Pilar Lorenzo no ano 2004, e, nesta mesma semana, no coloquio internacional sobre edición crítica e lírica galego-portuguesa organizado pola doutora Mariña Arbor. En todos os eventos nos que participou, pronunciou conferencias maxistrais que dan conta do bifrontismo armónico que ao longo da súa carreira teceu entre a filoloxía e a semiótica. Así o manifestan os títulos que recollen as publicacións dos congresos citados e que van dedicados a metodoloxía de edición de textos, a prehistoria das cantigas de Amigo, a análise dun personaxe fundamental da cultura europea como é Tristán, para tornar nestes últimos días, unha vez máis, a edóctica. Así mesmo, o profesor Segre foi un dos impulsores do doutoramento europeo en filoloxía románica que finalmente foi posible poñer en marcha hai uns 6 anos e defendeu, sempre con convicción e tenacidade, a candidatura de Santiago como un dos centros integradores da rede que conforma esta iniciativa, na que participan as universidades de Siena, que é a sede coordinadora, Milán, Pavía, Sorbona, Heidelberg e Zug. É esta unha experiencia única de colaboración internacional no eido da romanística, unha experiencia que permite que os nosos mellores estudantes completen a súa formación no estranxeiro con especialistas de renome naquel campo da filoloxía que mellor se axuste aos seus intereses lingüísticos ou literarios, á vez que asegura unha relación continuada e consolidada entre os investigadores deste grupo de universidades. Por todo isto, tanto polos seus indubidables méritos específicos como polo seu apoio incondicional e xeneroso e a súa colaboración permanente con esta universidade, non só lle corresponde de pleno dereito a ela a concesión deste doutoramento honoris causa, senón que somos nós os que de maneira clara e potente queremos agradecerlle que acepte incorporarse ao claustro docente da Universidade de Santiago de Compostela. Moitas gracias. Autoritate, igitur, mi conquesa legibus regni, tibi domino, Cesare Segre, confero gradum doctoris honoris causa in filologia, et comito praeclaro domino Mercedes Brea López, patrona tua, ut insignibus doctoralibus decot. Cape, Ian Colata e Dividim,
Universitatis ornamenta, e quid illa Instituto Maiorum portendam intelligitur. Pileus hic lideralis divisit velum laureum coronamentum quod orabantur post verdame victores. Illum animo tecum reputa, nihil esse litteris et doctrina praestantius, nihil sapientia nobilius, eius rei causa aureum annulum, quo olim primores in republica insigniebatur, tibi deferendum concedimus. Librum ad facultatis nostra studia pertinente, clausum et reseratum concedimus, eumque similisque exerito scholae loco, explicante interpretantique tibi ius esse scriptum. Serias in sapientia et cattedra, utite in academia et in regno doceat milite populeris. Quad opere vero de adeptate dignitate dotius academici quaetus nomine gratulemus, hic noster tibi testevina. Cor generosa, turcos glorioso, cor celebrabis, satis santo, et modesto decorabis, vivito capucito, cor generosa, studiosa, talentum celebrabis, Attendito giuramento. Iuras ad implere quae secuntum, semper ubicunque fueris iura privilegia et honorem, uius universitates eiusque doctorum conservare, favorem et prudentem consilium praestare quotiens fueris requisiti, et eam eiusque doctorem ab omni calumnia, verbo et opere defendere. Egregie vir Domine, Cesare Segre, te admitto et incorporo in collegium doctorum universitatis Compostellae cum omnibus honoribus, libertatibus, exemptionibus et privilegis, quibus gaudent et possum gaudere, alii similis doctores in Compostellano studio, et ubicunque terrarum in orbe, et titulos uius admissionis et incorporationis tibi confero.
Ego tibi omnibusque doctoribus gratias quam plurimas diventissime apum. E moitas palabras. O diploma. Permítame que antes de ler o meu discurso lles dé conta, tal como me pide o señor embaixador de Italia en España, de parte da carta que me remitiu. Di, en primeiro lugar, que lle foi absolutamente imposible poder viaxar a Santiago de Compostela. Lamentablemente, non lle foi posible postergar algúns dos seus compromisos asumidos con anterioridade que requiren a súa presencia en Madrid. Por iso me prega que, polo tanto, o disculpe diante de todos vostedes, evidentemente, moi especialmente diante do profesor Segre. Dice, é, polo tanto, un gran orgullo para o noso país que unha das máis prestixiosas e antiguas universidades de España e de Europa quixera distinguir con ton alto recoñecimento ao profesor Segre, a quen lle prego queira transmitir a miña mensaxe de satisfacción e a miña máis sincera enhoraboa. O primeiro doutoramento honoris causa que tiven a honra de presidir foi o do doutor Jürgen Untermann. Hoxe é outro ilustre filólogo, o profesor César Segre, que nos honra incorporándose ao noso claustro. Catedrático de Filoloxía Románica da Universidade de Pavía, fundada en 1361, o seu prestixio como filólogo, teórico da literatura e semiótico o sitúa como unha referencia mundial, unha referencia ademais fundamental para entender estes ámbitos de estudio na segunda metade do século XX. A proposta deste honoris causa xurdiu da iniciativa das profesoras Pilar Lorenzo e Mercedes Brea. Recibiu sucesivamente o apoio do Departamento de Filoloxía Galega e da Facultade de Filoloxía, para despois ser valorada positivamente pola Comisión de Accións Especiais, o Consello de Goberno e, finalmente, o noso claustro. A obra do profesor Segre é certamente espectacular pola extensión e trascendencia académica da mesma, sen dúbida é merecedora da honra coa que hoxe o distingue a USC. Entre a súa inxente obra quero destacar o seu excepcional traballo arredor da historia literaria da Península Ibérica, achegándose a obras fundamentais do patrimonio cultural hispánico dende o período medieval ata a literatura contemporánea. Así o amosan, como xa se citou, títulos do seu currículum adicados ao romancero, La Celestina, El Quijote, ou o interese que amosa pola produción de Garcilaso, Antonio Machado, Pessoa, Jorge Guillén, Ernesto Sábato ou Gabriel García Márquez. O seu perfil filolóxico quedaría incompleto se non se destacase tamén a atención que dedicou nas súas páxinas a trazar as influencias mutuas que se producen, sobre todo a partir do Renacemento, entre a literatura italiana e española. Quero tamén destacar, por ser un valor máis íntimo, a súa intensa relación coa nosa universidade. Universidade que hoxe acolle no seu claustro a este novo doutor de Santiago, como acaba de autodenominarse o profesor Segre. As súas viaxes a Galicia, algunhas a pé, como el mismo nos decía, e o seu interese pola nosa lingua e a nosa cultura vincúlano dunha maneira moi directa a Santiago de Compostela e a súa universidade. Xa se dixo que foi un dos promotores do convenio Erasmus entre a Universidade de Pavía e a nosa institución, que ten participado como poñente en eventos de gran sona internacional celebrados en Compostela. En todos os eventos pronunciouse en das conferencias dando conta do bifrontismo armónico ao que fixo referencia a profesora Mercedes Brea, que ao longo da súa carreira teceu entre a filoloxía e a semiótica. Tamén se dixo, é excepcionalmente importante, que foi un elemento clave, decisivo, no impulso do doutoramento europeo en filoloxía románica e, dende logo, na presencia da nosa universidade. Agradecemos ao profesor Segre que nos permita engadir o seu nome
a un elenco de doutores honoris causa de Campaíñas, ao que tamén se sumarán neste ano don Jacques Delors e os profesores Watson e Cronin. Todos eles admirables polo seu empeño en apostar pola colaboración, aínda que en sentidos ben distintos. No primeiro caso, a colaboración co firme propósito de conseguir unha Europa cada vez máis unida, pero non polo tráxico pegamento bélico, como no pasado, senón polo firme convencemento de que unir esforzos é moito máis que sumar resultados individuais. Entre os múltiplos valores dos doutores Watson e Cronin, destacamos a concepción e o impulso a un dos experimentos máis grandiosos que nunca se abordaron, o Observatorio Pierre Auger, diseñado para detectar raios cósmicos, partículas subatómicas procedentes do espacio exterior, e no que a USC ten un protagonismo excepcional. Temos, por tanto, un ano realmente grandioso de excepción con estas incorporacións, a de hoxe do profesor César Segre e as que despois seguirán. Retomando o fío do que hoxe nos reúne aquí, gustaríame trasladarlles algunhas reflexións de quen non tendo unha formación académica humanística ten por decisión e por devoción o compromiso de apostar por estas disciplinas. Dicía aí uns minutos o profesor Segre que vivimos nunha época que tende a renunciar ao pasado polo presente, á epistemoloxía das ciencias humanas por aquelas científicas, ao razoamento polo cálculo. É notorio que existen prexuízos sobre unha suposta, insisto, superioridade das ciencias, sobre todo das denominadas formais ou duras sobre as humanidades. Estas se presupoñen máis doadas de asimilar e os ámbitos que lle son máis propios para a súa aplicación profesional carecen inxustamente do prestixio social de outras profesións ligadas ás ciencias e particularmente as da saúde ou as enxeñerías. En todo caso, como nas especies vivas, pretender permanecer inmutables pode facernos desaparecer ou acabar como rarezas prehistóricas. O cambio permanente no mundo en que vivimos débese ao noso propio inconformismo, e este é precisamente o que fai do noso mundo un ser en permanente muda. E para vivir e revivir neste mundo, o coñecemento, sen barreiras e sen compartimentos estanco, é o oxíxeno, a savia e a sangue mesmas. Igual que hoxe xa non serve dicir e que eu son de letras para desculpar o descoñecimento de nocións incluso básicas das matemáticas ou a imposibilidade de interpretar información científica presentada con carácter divulgativo, tampouco nos debería deixar conformes que un estudante, e menos un titulado, sexa incapaz de explicarse con claridade, non poida desenvolverse con soltura nun debate ou teña severas limitacións de coñecementos e destreza en linguas e culturas como para moverse con soltura no mundo terreal e, sobre todo, no das ideas. Tendemos a pensar que o talento dos grandes pensadores e escritores é innato ou non é tal, que vai de seu a quen o posúe, e que non é algo no que se poida ou deba poñer un especial empeño en afloralo e cultivalo. Si se fai, por exemplo, co talento matemático. Sabemos que este talento é esquivo e necesita ser detectado, estimulado e orientado xa de forma temperá e de maneira continuada. A isto se dedica un magnífico programa, Stalmat, que en Galicia pilota con gran éxito a nosa Facultade de Matemáticas. Pero cal é a razón de que non se poña, por exemplo, o mesmo empeño para detectar e estimular o coñecemento e dominio excepcional das linguas na fala e na escrita? Incluso se entendésemos que a preocupación da nosa sociedade debe centrarse no que resulta útil ou pode chegar a selo, máis valor ten aínda afrontar e demostrar a utilidade das humanidades. Na sociedade actual, o coñecemento, máis que nunca, é o motor de progreso e a salvación fronte aos males do progreso. Polo que a súa xeración e utilización en beneficio dunha mellor calidade de vida das persoas e das sociedades é fundamental. Tal e así que hai xa algún tempo a transferencia de tecnoloxía deixou paso a unha fórmula máis xeral e poderosa de transferencia do coñecemento, que inclúe, ademais da transferencia do produto físico, a do conxunto do coñecemento ligado ao mesmo, moi especialmente o coñecemento propio das ciencias sociais e humanas. En resumo, a mellor forma de demostrar a vixencia e valor das humanidades é facer que se movan co mundo e movan ao mundo. A defensa numantina debe deixar paso á defensa activa cunha amplitude de miras tan grande como a amplitude dos horizontes das humanidades.
Remato dándolles as gracias por asistir a este acto e felicitando ao profesor Segre por esta nova honra que engade a súa dilatada e excepcional trayectoria. E como dixo a madriña, a profesora Mercedes Brea, aceptándoa, honra a nosa universidade e honra a toda a comunidade universitaria. Estou seguro de que, tendo moitas outras distincións, esta non será unha máis. Se esta universidade, como xa lle relatamos a madriña e eu mesmo, ten sido na súa trayectoria vital e académica unha universidade especial para o profesor Segre, estou seguro de que a partir de hoxe será a súa universidade. Dixen. Conclúe así o acto. Moitas gracias pola súa asistencia. Moitas grazas ao coro da Universidade. Por favor, que a secretaria xeral dirixe a comitiva.